A actuación serve de complemento do plan de mellora integral das rúas situadas na contorna de Fexdega. A intención de Rabelle botar abaixo este inmoble para mellorar a seguridade viaria da zona. Hoxe en día sí que é certo que os vehículos sí que poden pasar por esa zona, pero os peóns teñen bastantes dificultades de seguridade. Entón, bueno, o que queremos é ampliar a seguridade e a visibilidade nesa zona. E agora o que facemos é un proxecto de demolición para ver canto nos custaría esa demolición e a partir de aí ver ata onde podemos chegar. A casa de titularidade municipal dende o falecemento do seu propietario grazas a unha cesión urbanística. Unha vez revisada polos técnicos, chegouse á conclusión de que non merece a pena mantela en pé. Por desgracia, o propietario pois faleceu, agora a vivenda está no estado no que o temos. Foi examinada polos técnicos municipais para ver se teña realmente algún interese ou realmente teña algún senso que quedase na propiedade do concello. He visto pois a zona na que está pegada a uns edificios de moita altura e que realmente invade bastante vía pública, o que se tomou a decisión e pois, bueno, que xa estaba nese convenio realmente a demolición desa vivenda. O goberno local tamén se inclina pola demolición para atallar outro problema, rematar de raíz coas ocupacións que se veñen registrando nos últimos meses e que traen de cabeza os veciños. Rabella tapiou os accesos á casa, pero os particulares inquilinos seguían accedendo ao seu interior trepando ata o primeiro andar. O que xenera é pois un pouco de inseguridade na zona, así que os veciños pois nos piden que o solucionemos, pero sí é certo que os veciños desa zona levan pidiéndonos moito, moito tempo, sobre todo seguridade, accesibilidade, bueno, para poder chegar a unha zona que realmente está no centro da cidade e que quedou un pouco afastada deses medios, non? O proxecto permitirá abrir a curva da intersección gañando visibilidade aos condutores. Tamén se prevé a construción de novas beirarrúas.